Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Olivia Canoura Rozas é unha escritora pertencente a este magnífico grupo cultural que é Nós, a xente do redor. E que no número 14 da nosa revista regálanos un tráxico relato de unha situación social cada día máis habitual no mundo actual, que por realista invítovos a disfrutala xunto co seu magnífico debuxo que o acompaña. Eu pola miña parte vou poñer a miña voz aos seus primeiros parágrafos. Titúlase 600 palabras. Non teño vida, xamais crin que o perdería todo. E con todo parece que todo se conxurou no meu contra. A crise do país, os despedimentos, o embargo e con iso a perda de todo. En poucas semanas desapareceu a miña contorna e atopeime abandonado por todos. Hoxe, perdida toda a miña autoestima, a forza do destino, vivo entre desfeitos dos cales eu son un deles. Ao principio, a invisibilidade da pobreza provocábame dor e unha tristeza inconmensurable. Agora sérveme para pasar desapercibido. Non sinto fame, ignoro a soidade e amo as sombras entre as cales síntome seguro. Ninguén me mira, o se o fan, non chegan a verme. Ninguén repara en min, e se algún o fai, con xesto de noxo aparta a mirada coma se, con ese xesto, o que non é do seu agrado fose desaparecer. Son un refugallo humano, a ninguén lle interesa o que fun, o que son. Son o mesmo home que hai tempo saudaban e convidaban, o mesmo que xogaba o tenis e íase de fin de semana coa familia. Pero algo cambiou. O meu físico non é o que era. Adelgacei moito por non ter nada para comer. Os meus trazos afiáronse e caeron. As engurras fixéronse profundas como sucos de arado sobre a terra seca. Pero en min non serve sementar, posto que nada crece. Córtome o pelo canoso ao igual que a barba cunhas pequenas texoiras oxidadas que me atopei un día de sorte nun dos contenedores de lixo que frecuento. Sigo sendo o mismo. Queridos amigos, terminade de ler este tráxico pero realista relato que Olivia nos regala. Gracias, Olivia.